Obrigada, presidenta. Señora comisaria, os acordos comerciais son especialmente nocivos para as mulleres en todo o planeta. Teñen a introdución destes acordos comerciais no norte e no sul leva consigo a colocación de produtos nos mercados por baixo dos costes de produción, deslocalizan a produción, expulsan as mulleres dos mercados locais e de proximidade, por exemplo na agricultura, xeneran desemprego e condicións de traballo moito precarias, por exemplo no téxtil. Nós pensamos que se a Unión Europea quere minimizar os impactos de xénero, debe acabar con os acordos comerciais feitos por e para as multinacionais e garantir o dereito á soberanía alimentar dos povos e impedir todas as formas de dumping. Señora comisaria, a greve feminista neste 8 de marzo amosa a necesidade de medidas concretas do lado das administracións públicas. Obrigada. Köszönöm, képviselő asszony. Marcellesi úr, parancsoljon öné a szó 1 percre. Señora presidenta, este 8 de marzo ha sido histórico. Mujeres de todo el mundo han tomado las calles para denunciar la desigualdad y la violencia a las que se ven sometidas en el día a día. Esta desigualdad y esta discriminación también están presentes